Debo confesar, señorías, que cando viña aí por Sonora para esta cámara sentía noxo de ter que tratar un tema como este. É un tema de moralidade e de conciencia. Non é para representantes. Mas ainda na circunstancia do pasamento do meu vello sempre mestre e amigo José Luis San Pedro, que é deses seres humanos que lle fan un sentirse orgulloso de pertencer ao mesmo género, exactamente na antítese do que me acontece con vostedes, señor Núñez. Agora xa non sinto sonaxo, sinto a indignación dificilmente recreada. Se faltaba alguna prova no plano da caracterización psicolóxica de que vostedes nos ten moitísimo máis grave ainda de que tan xera de nós podía sospeitar eu que nunca fixen xuízo de intención de ninguén, que non son suspicaz, a prova acaba de dar a vostede con recital de desvergoña absoluta, de soberbia, de desprezo dos valores dos cidadãos que se acaba de dar. Eu que son bello, ou de 50 anos primeiro na miña vida o fascismo, vía a miña do fascismo, o que ven desta cámara, a demagoxia do fascismo, do Quirón e compañía, os que pasearan xente do 36, que resumían de catolicismo integral, sublevo. Apenas teño capacidade de reprimir a miña intención. Mas compre vostede pretende erixirse no que detenta o poder legislativo, o poder executivo e o poder judicial para xudarse si mesmo como os magnates balburgueiros do século XIII. Vostede parece, leu vostede, le li don Dan Jabal, non se obrou la cor, supoño que sí, porque vostede diz que culto. Non sei a cal persona se representa nese retrato do proceso de descomposición da aristocracia libertina dun relativo régimen antes da Revolución Francesa. Si Balmó o seductor, si Madame de Meurtey, que foi a putrefacta corruptora, ou se se cadra, según a súa versión, Mademoiselle Cécile de Volanges, la seducida, vostedes foi o seducida. Francamente, a realidade a individuo é a realidade a que configura o ideal e a escala de valores e as pautas de conduta social do individuo, non ao revés. Non ao revés. Cada grupo social configura a visión do mundo dos seus membros, inda que a sensibilidade, a vontade e a capacidade de reflexión do individuo poden modificar e transformarla. Vostede optou por relacionarse e inserirse acríticamente nun medio, entorno social, cultural e ideolóxicamente reaccionario, fascistoide, antidemocrático, antitético da ciudadanía do común deste país, políticamente en Alianza Popular e logo PP, que tiña todas as relacións
coa rede do contrabando e o narcotráfico, como está demostrado, de añamento a transición, no financiamento, na cooptación. E así sucesivamente, lean vostedes un libro que foi Premio Ortega y Gasset de xornalismo, de investigación, de Benito Leite. Un lugar tranquilo, está todo documentado, cos informes policiais nos sumarios sucesivos dos anos 80. É antitético da ciudadanía do fondo deste país, a súa visión. Vostedes dirixiu as súas compañías. E o que vimos tratar aquí é un problema que suscita este debate e que compra analizar vos consiste na conduta de vostede como político en dous episodios distanciados entre sí por dous decenios. O primeiro, o comenzo da súa enigmática relación con Marcial Dorado. É un fato suizo, de valor de intención, nin presión. Como vostede que presurga toda a oposición, pero usted é a oposición, é o colmo, vamos. A falta de, a máis elemental, xa non digo modesto, é unha prudencia democrática. A comenzo da súa enigmática relación con Marcial Dorado, a principios dos anos 90, cando vostede era un alto cargo da Consellería de Sanidade, e a droga estaba a facer estrago este país, e o SIDA, teño amigo, e mesmo parente, da xerción se que te vi íntima do SIDA, da época en que vostede tiña responsabilidade de segundo a bordo do Mai Mercaría, Ave María, da Consellería de Sanidade, da Xunta presidida por Fraga. Non se enterara tan louco do que pasaba, que non había absolutamente ninguna protección de preventiva ni contra a drogodependencia ni contra o narcotráfico. Son as mulleres da lonxa que se queron contra os narcotraficantes arrostando a presión, a violencia, chamada a rei de los días cuando tomaron. Pero usted estaba en ese medio. Na esa Europa democrática onde se desfalan de ministros e ministras por cousiñas como unha multa de tráfico falsificada. Ustedes ven aquí, a mí me insultar a posición que os cidadanes que nos representamos e a xente que está aí arriba representando os que pareceron aquela peste en primeira línea de fogo. Vai con ustedes llorar. Noxo. De carraxo. De indignación. E logo, a súa relación máis tarde e a súa reacción perante a revelación pública de aquela relación agora, cando vostede é presidente electo da Xunta de Galicia. A clave do problema radica non na intimidade dunha relación personal entre dous individuos carisqués, senón na relación bipolar entre ética e política. Unha relación tantas veces contradictoria, en ocasións incluso dilemática, e na súa peripecia simplifica negativamente. Nos dous episodios, vostede violou, está violado os principios e valores elementais dunha ética social honestamente democrática. E o contexto deses dous episodios é análogo. O do primeiro, as relacións espúreas da urdime de alta popular primeiro, sete despois, coa trama dos clans, o usar do fume da fariña, contrabando en estos casos, que existían de la transición, que atinxía o financiamento ilegal, o control social, a catequismo electoral, ou seja, corrupción, e que continuaron cando os clans pasaron do contrabando narcotráfico. Está documentado ano 1987 como ano clave para o paso do fume a fariña. 6 anos antes de que vostede diz que entrou en relación por primeira vez con Marcial Dorado. E agora, o contexto, é o paroxismo do destape da corrupción no aparato do Estado, no goberno, no Partido Popular, na Casa Real, e nas oligarquías empresariais financieras, por corrupción tamén, e a estafa nos poderes financieros sobre este dado común, por corrupción, e absolutamente todo o que está entrañando nun regime mal nacido, como algúns dixeron, exploitaramos contra o fascismo, e non vostedes que viñeron aquí e se empoleraron nun tren en marcha, e que evidentemente os feitos son moi claros. No 93 vostedes fixos amigo dun delincuente, por mediación doutro delincuente, testaferro do primeiro e chofer do Conselleiro Romai, home forte do Opus, Unidade Popular no PP, mandereita de Fraga no Ministerio de Gobernación Franquista cando os mortos de Vitoria da calle mía. Eses son os seus medios de orixe. En 1980, informes policiais identifican 7 clans do fume, indivíse Dorán Falcón, ou Luis Falcón Falconete.
No 83, en decembro, operación de Virxinio Fuentes, centrada nos claves Rosito, Barreiro, fuxida a Portugal. Dorado está en Suiza. Entrevista con Álvaro Milanova Cerveira. Retorno pactado dos contrabandistas. As mediacións feitas polo presidente da Xunta de Queda. 1990, operación Nécora 1. En xuño e en xullo 2. Dorado imputado, logo libre por falla de probas. No 83, Dorado estaba en ese momento en Suiza. En vez de fuxir a Portugal, veu de Suiza a Portugal e algo que valía que lle deran amnistía. 1993, está publicado o libro Como Residuo. Dende os anos 80, a mocidade comeza a padecer a peste da drogadición e da sida. Comeza a traxere a xeración perdida. Por favor, diezmada pola sobredose. Por rematar, señora, se da igual, hai un segundo turno ainda. A hepatite B e a sida. Dende os fins dos anos 80 comeza, insisto, a heroica loita das mulleres e cidadáns da Lousa. E vostede, mentras tanto, di que fa unhas fotos de certas relacións simplemente de ocio. Se vostede non sabía o que ocurría neste país, como podía estar nun cargo de tanta relación que de sanidade, e se vostede non sabía que era Marcial Dorado, con que capacidade de inteligencia e conhecimento do país pode vostede aspirar a recibir un goberno? Os galegos de verdade, vostede é a indecencia de persona. Vostede desprecia a moral, desprecia a ética, vostede todo por unha cobiza dunha ambición dun poder que aparte de efemero. Remate, por favor, señor Mercado. Está pouco. Vale o contigo, non lle vale máis que nada para o seu propio narcisismo vaidoso. E, mentras tanto, os cidadáns padecen a peste que vostede significa. Moitas gracias.